Repartiremos 3 premios de 1000 euros en vales compra que se sortearán o día 8 de enero. Pero bueno, a nosa campaña realmente non só eso, o sea, son máis cousas, non? O día 20 temos, como xa de tradición, os muñecos de Disney para disfrute de todos os rapaces e todas as rapazas de Vilagarcía, non? Pois estarán repartidos por todas as calles de Vilagarcía e sabedes que, bueno, que firman as pequeñas libretitas que lle regalamos aos nosos nenos. Despois, o domingo 21, ás 8:30, temos a chocolatada na aldea de Nadal, en colaboración tamén co Concello, bueno, na calle Clara Campoamor. E despois, o 26, na Plaza de España, temos a chocolatada en favor de Cáritas, unha actividade que facemos xa dende fai varios anos, que consiste en que a xente que veña con un pequeno xoguete, pois damoslle de regalo un chocolate quente con bueno, pois, con un pequeno bizcocho, en colaboración tamén co Cafetería Miki, que, bueno, que tamén fai o agasallo do bizcocho. Despois, o día 4, na calle Castelao, presentando o ticket de compra de calquera dos establecementos de todo o mes, non hai ningún problema, non ten por que ser ese día, pois tamén poderás facerte unha foto cos pases reales.